O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, visitou hoxe o Centro de Coordinación Operativa Integrado de Ourense, onde informou da desactivación do nivel 2 de emerxencia na provincia tras os incendios das últimas semanas. Suliñou que este paso foi posible grazas ao traballo conxunto e a entrega de profesionais que actuaron en primeira liña para protexer vidas, vivendas e o monte galego. Estábamos desexando levantar esta situación 2, pero, lóxicamente, porque eso implicaba que as cousas estaban mellorando. Afortunadamente, e como digo sempre, sin baixar a guardia, as cousas melloraron gracias ao traballo destes centos, miles de profesionais, e, por lo tanto, hoxe, na súa reunión da mañán, o CECOPI tomou a decisión de levantar a situación 2 respecto dos incendios de Ourense, co cal, neste momento, en Galicia, se os datos de hai media hora son correctos, só temos no incendio de Porva de Brollón, que empezou no día de onte, declarada a situación 2. O presidente indicou que en paralelo ao traballo de extinción e control dos lumes activos se inicia agora unha fase de desescalada progresiva con vixilancia permanente e dispositivos de prevención. E lembrou que os incendiarios son responsables criminais que atentan contra Galicia. Ata agora produciuse a detención de 12 persoas en relación cos incendios e hai outras 22 investigacións en curso. E que as persoas que queiman o monte, que provocan incendios forestais, que sepan que están sendo investigados por magníficos profesionais. Grazas tamén á Protección Civil, tanto á Protección Civil da Delegación do Goberno como a todos eses centos de voluntarios os que intentamos coidar, dotar de material, pero que sempre decimos que o mellor son eles mesmos e que durante estes días fixeron un labor fundamental en apoio das forzas e corpos de seguridade, pois en todo o que había que facer respecto á poboación, apoio do servizo de extinción, bueno, todo o que é necesario e que eles fixeron magníficamente.